Galiza Nova iniciou unha campaña de recollida de sinaturas para exixir ao Goberno da Pobra que convoque unha liña de axudas para o transporte escolar. Estamos recollendo firmas para que o Concello convoque esas axudas que leva 2 anos sin convocar. Sabemos que non todos os estudantes teñen acceso ao transporte privado e incluso o transporte público salelles máis caro. Entón, pois claro, esas axudas tiñan que estar xa convocadas, levan 2 anos sin convocarse e tampouco debería ser así. A organización xuvenil considera moi necesario que os mozos que cursan estudos noutras cidades conten con bonificacións para o desprazamento, tal e como acontece noutros concellos da comarca. Eu teño constancia de que no Concello de Ribeira si se dan, son unha axuda bastante importante porque chega a ser o 50%, pero claro, é unha das nosas demandas que se faga en toda a comarca porque os rapaces teñen todos os mesmos dereitos. Os nacionalistas indican que a situación non é nova, xa que as axudas tampouco se convocaron o pasado ano. Para eles é outra clara demostración do desleixo e falla de interese do goberno local.